Ben, evaluados as propostas, os casos, as situacións de cada unha das universidades, nos salen en Galicia que temos que facer, que temos un número de prazas de 166 prazas de profesores universitarios. 166 prazas que, como digo, comparativamente con outras comunidades autónomas é un número bastante asumible, ben asumible, e que desde a perspectiva interna se reparte do seguinte xeito. A Coruña lle corresponden 49, a Santiago lle corresponden 53 e a Vigo lle corresponden 64. A partir de agora, unha vez que está fixado pois as cantidades económicas, fixado os números, as plazas correspondientes, o que se vai a proceder é a asinatura dun convenio por parte das tres universidades, neste caso da Xunta e tamén do Ministerio, e posteriormente pois as diferentes universidades terán que convocar as plazas pertinentes para dar, como xa digo, cobertura pois este requirimento que plantexa a Lei Orgánica do Sistema Universitario Español, a conocida como LOCSU.